Un remató en contra. O Ourense derrotou ante o Figueras por 2-0 no Estadio do Couto, que registrou unha excelente entrada de afeccionados, que deixaron en taquilla algo máis de 2 millóns de pesetas. Arbitrou colexiado o vizcaíno Alzola Magallón, que estivo ben no seu cometido. Esta foi a xogada inicial, os primeiros compases, e o Ourense que se imporía aos cataláns. Esta foi unha xogada de ataque do Figueras con remate dunha falta de Martínez que saíba á esquerda da meta de Hortas. Novo acoso dos visitantes, balón de Gratacó sobre Martínez, o que fora xogador do Barcelona, internarase ben pola esquerda, o seu centro toca o Cuevas e finalmente Requena remata fora moi desviado. No minuto 20 chegaría o 1-0. Balón que controla Martínez, perde diante de Quino, este leva o balón, pasa sobre Muguerza, quen a súa vez cede a Quecho e este bate o Metaboix. Aí está o remate, a repetición do tanto. Acosou en busca do empate o Figueras e aquí Durán tirou moi desviado por riba da meta defendida por Hortas. No minuto 32 chegou o 2-0. Centro desde a esquerda de Muguerza, o balón que chega a Toño Rivas, que tirará o balón da en Bayona e descoloca o Metaboix. A repetición do que sería 2-0 definitivo. Toño Rivas, Bayona que toca e gol. Xa na segunda metade un novo acoso dos ourensanistas. Centro de Toño Rivas, pero colexado que sinala fora de xogo moi dubidoso de Quino. Así rematou o partido no Couto con 2-0 para o Ourense.